Amigos, chega a nova aventura da tropa de trapo na selva do Arco da Vella. Alfred, Milo, Talalo, Rita, Mumu, Olga e Olga. Hola, amigos, estou aquí arriba e vou facer unha increíble pirueta. Que cousa máis graciosa. Moitas grazas, rapaces. Pero esperade que aínda non saltei. Tan brillante e con tantos coloritos. Coloritos. Son vos moi divertidos e vannos acompañar na nosa nova aventura. Amigos, aquí